Moi bo día, querida xantiña de polo mundo adiante. Mirade que normalmente non preparo os vídeos, pero este vai a ser un deses que é totalmente improvisado, porque non sei cantas veces vos dixen que vos iba a enseñar a cavar á mesa, claro, estamos cavando á mesa e dixo, pois vou non gravar, porque que se non sei, non encontro nunca un momento oportuno. Vamos a preparar o tallo e vou vos explicar cal é o proceso sin cavar moi fondo para non dañar a terra nin os microorganismos e ser respetuosos con un ciclo vital da terra. Xa vos digo eu que miña nai non vai a parar de cavar para mirar para min. Ten máis que facer, dis que non lle pagan por estar a mirar para o teléfono. Saluda, Xolo! Ala! Mirade, conto vos, vedes todo este cachiño de aquí? Bueno, pois aquí tuvemos un millo, tuvemos plantado un millo, quitámolo fai pouco, fai 15 días ou así. E agora vamos a preparar o tallo, que está bastante compactado. Bueno, non moito tampouco, pero é porque é un cacho de terreno que é así un pouco máis húmedo e a humedade compacta a terra. E agora vámolo a fertilizar, vámolo a preparar para plantar os grelos, pero non uns grelos calqueras, porque tendes a opción de encontrar moitos tipos, o sea, hai moitos tipos de ravisas que despois van a ser grelos. Hai nos que poden durar moitos meses para que a colleita sea como máis paulatina e despois hai un tipo de grelo que foi o que escollemos para poñer nós aquí que chaman o grelo dos 40 días. Non deixa de ser unha ravisa, pero que grela moi rápido, que se vai moi rápido a flor. Cabe destacar que teño que explicar que as ravisas e os grelos son a mesma planta. Hai ravisas que aguantan moito tempo sendo unha planta tierna antes de irse a flor e tan pronto se van a flor, sea da clase que sea, e cando se lle chaman grelos. Despois hai un tipo de ravisas que cando as sementas en moi pouquiño tempo, en 30, 40 ou 50 días, xa se van a grelo, o sea, non teñen unha larga duración nin unha produción como máis continuada. Son, bótalos e en un par de meses telo sitio outra vez libre. E nós escollemos precisamente esa variedade porque despois aquí neste tallo vamos a plantar os allos no inverno. Non sei, alá en noviembre, diciembre, non, Lolo? Si, miña filla, si. Si, miña filla, si. Cando estea bo tempo. Cando estea o bo tempo. O bo tempo para os allos é o frío, O sea, cando veña o mal tempo, está bo tempo para plantar os allos. O millo é un tipo de cultivo que desgasta a terra, bueno, non é que a desgaste, pero que ten unha gran demanda de nutrientes e queda a terra como sosa. E haina que primeiro fertilizar ou abonar. Nunca vos recomendo botar argeiro, bueno, vou explicar. O argeiro aquí chamámoslle a un tipo de esterco de animal, o sea, caca de animal mezclada con algún tipo de palla seca, erva seca, fieitos ou calquera tipo de palla seca que lle pusestes como de cama. E todo eso mezclado é o argeiro. O argeiro non se pode botar en crudo, en fresco, á terra, porque estaría sementando patógenos, bichos, cucarachas, todo tipo de bichos. Hai no que deixar en unha meda para que fermente. Canto tempo? Mínimo, 2 ou 3 meses, pero o mellor sería deixalo polo menos un ano e convírtese como en terra. Vou vos a ir a enseñar a meda. Pero o terreno, como queda compactado, que vos dixen, hai que facer os regos, verdad, Lolo? Pois si. Vou vos a enseñar como se cava a mesa despois. Primeiro, vamos alá, é que ademais vai vos explicar, Lolo. Este vídeo vai a ser Lolo en toda a súa ciencia. Conta aí o que é, Lolo. Ves? O argeiro xa está botado, vou vos a ir a enseñar agora porque isto xa, o sea, este é o argeiro que vos digo que está xa maduro. Sí. É como se fora terra, non cheira xa mal, non cheira a argeiro, cheira a casi a terra. Que é o primeiro que hai que facer, Lolo? Hai que pelar. Estender o argeiro e pelar, Ves, pelar así. Isto é o que se chama cavar á mesa.
Pelar é sacar a parte máis superficial de un ancho de 50 ou 60 centímetros, máis ou menos, ou así, quitar a parte superficial de arriba e botala ao rego que fixestes na parte de atrás. Que conseguimos con isto? Unha, que esta terra nos quede limpa para o siguiente rego, e outra, que se tuvera aquí algún tipo de erva, botámola ao fondo do rego, unha para que sirva de abono e outra para que se vaya descompoñendo aí. E dáselle volta. O sea, se houbera aquí erva, dávaselle a volta así. Plas, e cai do revés. Entón as ervas non nacen, porque ao teren as raíces para arriba e as follas para baixo, quedan aí como mortas e van pudrindo pouco a pouco e sirvenlle de abono á seguinte... E agora hai que abrir o rejo. Eso. Isto é pelar e agora isto é abrir o rejo. Claro. E o rejo ábrese para encima da anterior mesa, o sea, do anterior que pelamos. Perfecto. Ves como sabe, Lolo? Sabe, ves así, miña filla. Vistes? Eu aquí espero, Alá, colle unha lagoña, rapaz. Sí. O rego que se fai cando queres respetar a biodiversidade da terra e tratar a túa horta dunha maneira ecológica regenerativa, intentas que o rego non sea demasiado fondo. Home, o fondo necesario que necesiten as raíces do que vas a plantar. Neste caso, os grelos, pois nada, que teñen unha raíz moi cortiña. Por qué? Porque nas capas da terra, na parte máis superficial, viven nos primeiros 20 ou 30 centímetros, vai a depender do compacta que estea a terra, viven unha serie de bichos e microorganismos que necesitan oxígeno para sobrevivir, pois igual que nós, e viven en esa parte de arriba. E a partir desa capa, cando hai capas moito máis oscuras, viven microorganismos e seres que non poden estar en contacto co oxígeno porque morrerían. Entón, se facemos un rego moi fondo, o que facemos é darlle a volta a todo eso e quedaríanos na parte de arriba os seres que morren en contacto co oxígeno, co cal matas os da parte de arriba, e deixarías na parte de abaixo enterrados os microorganismos e os seres que necesitan oxígeno para vivir, co cal estálos afogando e matas toda a terra. Depois, xa cando ven por necesidade o empleo do 15-15 e esas cousas, eses fertilizantes artificiales, porque a terra mátala a ti. Outra cousa moi importante é, vedes, sacar o equipo de limpieza, porque estas dúas galiñas, bueno, antes estaban aquí todas, pero fan o que lle dá a gana, se andan por aí por toda a horta. As galiñas, a parte de que onde comen, cajan, que non buscan un sitio específico para cajar, e xa van como abonando algo, tamén van comendo moitos bichos, a ver, moitos van a ser tamén bichos que son beneficiosos e que non lle van a facer mal á terra, pero a inmensa maioría son bichos que fan unha gran valor, unha gran labor de limpieza. Facedeme caso, se tendes equipo de limpieza e o sacades mentras andades na terra, elas encantadas porque lles encanta estar a fosar na terra e deixanche o sitio abonado e limpo, todo en uno, sin pedir nada máis a cambio. Aquí vese agora moi ben. Este cacho é o que está pelado, que se lle dá a volta para lá, e estámoslo botando para atrás para o rejo. Aquí vese moi ben. E ti por que paras de traballarlo? Porque, sabe, teñas máis sucias, joder. E agora, a mesa que xa temos limpa, esta sería a mesa, que foi o que pelamos, faise o rego e ábrese para arriba para o outro lado e vai nos quedando o sitio dereitiño, levantado, cavado, fertilizado e abonado e queda cada cousa no sitio que ten que quedar para o próximo cultivo. Aquí neste sitio, ainda que parece que é moi pouquiña cousa, había un monte de argeiro moi alto, pero como vai fervendo e degradándose, vai baixando o que é o monte. Pero isto era caca pura de animales, mezclado con erva,
E agora mirade o aspecto que ten, o sea, totalmente solto. Cando deixamos a madurar así un monte de arjeiro, unha meda, chamase unha meda, para que fermente, para que se descompoña, para que madure, non é necesario tapala, incluso é contraproducente, porque hai moita xente que o tapa, entón podese formar como moito bafo, moita temperatura, e pode destruir os organismos que van aí a descompoñela. Entón vamos a deixar que sexa a naturaleza, tampouco hai que intervir tanto para que sexa boa. Bueno, no vídeo parece que non ten altura, pero ten pois como unha altura de medio metro ou así, pero aseguro-vos que isto era casi de 2 metros de alto, cando deixen aquí a madurar, pois fai casi ben un ano. Por que digo que non se tapan as medas? Porque a mesma naturaleza, mira, cría como unha capa arriba, fijádevos. Cría como unha capa de ervas que tendes que deixar que vayan arriba, non ten problema ningún. Se son moi grandes, pois eu corto as ca máquina, paso a máquina como ya paso tamén ao resto da terra, pero xa vai formando el como unha capa, e isto é o que lle sirve de abrigo, de resguardo. Que isto, se faz un rego moi fondo e ten tempo de descompoñer, polo tamén no rego que non ten problema ningún. E na parte de abaixo, vinde ver, ao quitar esta capa superficial, que nos vale tamén para abonar, temos, mirade para aquí, este tipo como que parece terra, pero é arjeiro puro. Isto é maravilloso. Porque isto dos regos é todo unha ciencia, non vaiades a pensar que é así e tal. Bueno, non é xerólogo. A ver, ao mellor a xente chama de outra maneira, pero istedes algunha vez facelo varón? O varón non en castellano, un varón é, eso, quitar, vaivos a explicar agora, mami, dille aí como se saca o varón. E tamén vos vamos a explicar, porque hai moita xente que me pregunta como facedes para deixar detrás tan limpiño? Porque onde poñedes as ervas? Pero claro, a xente que non sabe que se fai con esta erva, para que despois detrás quede tan limpiño, tan bonito, e vámoslo a explicar agora, vai a facer mami. Vai a facer a mesa, vai a facer o varón, e vai a facer o rego, e vai a acabar a mesa. Alalo, dalle. En canto vou acabar, non se lle pode botar arjeiro, hai que virar antes a terra. E tiño un varón desde aquí que queda estreitiño, porque estaba aí o repolo, e agora vou a dicir como se fai. Mira, dáselle volta así á terra. Mira, así. Así. Entonces queda a canela. Saco o varón e queda a mesa limpa. Pero, mirade, que fácil é de tapar as ervas. Mira, moi ben, Mira, despois boto-lhe arjeiro, Mira. Ves como quedan do revés? Claro que quedan, e non dá traballo ningún, mira. Valas enterrando, tapándoas, e mira como quedan. Unha maravilla. Logo, despois boto-lhe o arjeiro por riba. Claro, ten que levar arjeiro. Si, o arjeiro é o seguinte paso. Xa que o hai, si. Este é o que se fai cas ervas. Ao abrir a mesa, pelas do revés, o sea, vas collendo as paladas con erva e terra e daslle a volta no rego. Plas. Dáslle a volta, xa está. Colles, daslle a volta, plas. Agora queda ben. Collo aquí enchiño, e xa teño o rego dereito, porque aí, polo repolo, colli un pedacinho, unha cuarta. Por eso quedou estreito, mal feito. Pero agora vai quedar mellor. E vos vedes esta planta de calabacín que hai aquí? Bueno, nasceu sola, totalmente aventureira. Nasceu onde lle dou a gana. E mirade que bonita está. O sea, ás veces hai que deixar que a naturaleza sean por ela. Mirade que cousa máis fermosa.
Estamos a final de setembro, o seu día 31. Mirade, pai, que cousa bonita. Sí. A ver que color teñen. Ha de ser, acruzouse, entonces ha de ser unha calabaza, bueno, pero para as galiñas ou para comer, ha de valer perfectamente. Hai de dar de comer ás galiñas unha semana polo menos. Bueno, non se ve un erva, bueno, cara. Nada, quedan as ervas todas tapadiñas. Sí, aquí xa non hai erva, xa Aquí. secaba a abuelo. E así é a forma de que un cacho que estaba con terra ou con ervas é duro, compacto, quede un cachiño como estades vendo, tan bonito, ben cavadiño, dereitiño. Home, dereito por... Vales un imperio, miña Lolo. Vale, miña villa vale. Si, miña filla, si. Agora botamos o argeiriño e depois cavamos outra mesa. Vamos botar argeiriño lá. Voulle axudar a Lolo, senón bérrame que estou sempre co teléfono. Home, claro. Hai un cachazo. As fillas non se comen. Na. Colle un fijo de pasa vai nos comendo, non te aburras, Vale. Mire. Bueno, está unha maravilla, teñolle ben dejando acabar este cacho. Unha vez que demos volta á terra, que temos a mesa limpa, que xa botamos o arqueiro, no final da mesa, abrimos o rejo e botámoslo para arriba. Acabamos de tapar as ervas e levantamos a mesa, o sea, vai para arriba, para poñer dereitinho. Non sei, Lolo? Non quería que la joña, non quero que niña. A min, mamá mandoume comer un fijo e eu voulle facer caso porque... É moi obediente, Ana é moi obediente. Sí, porque se é hora de merendar, primeiro miro que non teña así moito bicho, se só lo ten un tampouco non me importa moito. E se ten 2 ou 3, pois van para dentro igual. Melazo, xa comí 2 tamén, Melazos. A vella se merendou e non me dixo nada. Me digo, agora que comas un fijo. Iso é unha tolería, que non che digo nada. Bueno. Que están buísimos. Queda repetir todo o proceso hasta que acabes o cacho, hasta onde teñas que acabar. Darlle a volta no rego, levantar a mesa e despois tal. Eu vou achandar, achandar significa endereitar, o sea, con un rastrillo así, o que é endereitar o cachiño, porque despois as rabisas sementanse a abuelo e deixase quedar. Podelo rastrillar tamén un pouco, pero vou endereitar un pouquinho o cachiño. Aquí quede bonito. Non sei, mamá? Sí, miña filla, sí. Porque o ben feito ben parece, que fai algo merece. É o que é que ben. Fai algo merece. Outra cousa que vos quero explicar, porque nós vamos a plantar agora aquí rabisas, bueno, grelos de 40 días, pero é o mismo, son rabisas. É un tipo de cultivo que é superficial, o sea, a semente bótase na parte de arriba porque é moi pequeniña, non se pode enterrar, senón non ten a forza suficiente para germinar, para salir da terra, non? Por eso, botamos o argeiro, o sea, o esterco madurado, botámoslo casi na parte superficial de arriba, porque é onde vai a ir a comer a rabisa, que non ten máis que unha raíz así, aínda que sea adulta de todo, a súa raíz non é moi grande. Entón, non vale de nada botar o argeiro na parte de abaixo. Por eso se argeira superficialmente. Se o que plantáramos aquí, por exemplo, foran coles, coleiros, verdura de col, xa o rego ten que ir un pouco máis fondo e hai que botarlle o argeiro no fondo do rego. Pero a mellor a 20 ou a 30 ou a 40 centímetros vai a depender da altura que teña tamén a verdura cando a plantes, porque hai verduras que xa hai que plantar o arado porque son de medio metro de largo. Entón non lle podes poñer o argeiro na parte superficial, tens que poñer en donde vai a ter as raíces. Se a raíz vai a estar a 30 centímetros, o argeiro ten que estar un pouquiño máis baixo aínda, a 40. E se as coles as compras e teñen así 20 centímetros, o argeiro ten que ir a 30, porque despois a raíz vai a furar para baixo.
nunca se pode poñer o que é a col en contacto directo co arjeiro, porque o que se chama queimala, o sea, que por un exceso de nitrógeno que non se logre, que se mal logre. Vedes estes pimentos? Son do ano pasado os que trasplantín para vos enseñar que os pimentos teñen a capacidade de producir varios anos, non son unhas plantas anuales. E moita xente díxome, sí, pero non che van a dar pimentos. Home, o que non deron foi tomates. Pimentos, para que vexades que... Xa os apañín eu, Ana, agora colleu para mí. Vedes, pimentos tipo padrón, pero pimentos bonitos. Plantas que teñen 1 ano e medio, non casi 2 anos. Casi 2 anos, 1 ano e medio. No, claro, teñen casi xa os 2 anos. Son productivos igualmente, Vedes, este tipo de rabisa chamase greleiro de 40 días. Iso quere dicir que en 40-50 días, todo máis 2 meses, xa tes grelos para coller. Pero son que che veñen moi cedo e telos que apañar e telos que aproveitar porque vanse rápido. Quero dicir, acaba moi rápido a súa produción, non é algo que che aguante na terra, que sea productivo durante un mes, outro mes. Isto non é así. Estes son para botar en un par de meses xa tes o sitio libre outra vez, que é o que estou buscando eu, porque este sitio é no que vou plantar os allos. E mentres non o vou deixar así a campo, ten que estar productivo. Unha cousa que vos quería enseñar. As sementes, isto chamase neviña. E neviña chamase a calquera tipo de semilla que sea de crucíferas, o sea, que sea de verduras. A semente dos repolos, a semente da coliflor, da navicol, dos grelos, dos nabos, das rabisas... Todo eso chamase, aquí chamaselle neviña. Mirade que chiquitina é. É así de pequena. Cando non sepades a que profundidade tendes que plantar unha semilla, calquera, vou-vos a falar en general das semillas. Cando non sepades a que distancia hai que enterrar unha semilla, pensa sempre nesto. Sea cal sea a semilla, entérrase 3 veces o seu tamaño. E con esta característica tes para todo. Se a semilla esta mide menos de 1 milímetro, canto hai que enterrar? Como moito 3 milímetros. O sea, con pasarlle o rastrillo á terra, tela preparada, sai huecos suficientes para que se enterre a la sola que a primeira chuvia. Tampouco non é algo que teñas que enterrar. Se a semente fora, por exemplo, imaginadevos de un allo xa ten polo menos pois un par de centímetros de largo, pois o que hai que enterrar son como moito 5 ou 6 centímetros ou 7, pero non moito máis. E con esa regla de 3 tendes para saber como se enterran todas as semillas do mundo mundial. Non si, Lolo? Sabes que pasa? Que miña nai sempre me dá a razón en todo, e voumo acabar creendo e despois pasa o que pasa. E agora xa co cachiño limpo, arrendado, estercolado, fertilizado e achandado, vamos a botar os grelos de 40 días. Botanse ao vuelo, simplemente vas andando e vas botando pouquiño a pouco. Non por botar máis, vas a ter millores grelos ou rabisas, necesitan o seu espacio para nacer. Eu sei que é moi goloso botar un puñado así en cada centímetro cuadrado, pero hai no que xiscar máis. Nesta ocasión, o sea, confirmas o refrán ese que di menos es máis, pois menos é máis produción. Seguinte paso sería achandar un pouquichiño moi superficialmente sin mover moito a terra, porque senón vas a mover as raíces e vanche a nacer por croas. Entón é como para deixar liso e que non queden as miñas huellas. En teoría xa estaría, porque como xa estamos a empezar casi outubro, o rocío da noite xa lle chegaría para empezar a germinar. Pero como estamos a finales de setiembre e aquí hai que facer sempre honor a todos os refráns canto temos,
en setiembre, a fin de mes, volvo o verán outra vez, pois hai que botarlle unhas mías piñas de agua. Entón, moi sutil por arriba, non lle botedes agua a chorro, porque senón movedes as sementes todas e vamos a nacer en claros, en raros. Entón, vou a botar así unha pouquiña agua por encima, para asentar a terra máis que nada. Este tallo que teño aquí non ten ningún mes plantado, debe de ter 23 días ou así. Xa están para comer, o sea. Ai, Dios, que ben cheiran. Mirade, vos vedeslle a raíz que ten. Non é nadiña. O sea, a ver, estas tamén son moi noviñas, porque xa vos digo que non teñen nin... Debe ter 25 días, mami. Estas sementounas, mami. 20 días. Non ten un mes, non ten, Non, un mes non teñen, ó. Tan bonitiñas e fermosas. Hai varias maneiras de collelas. Si van a ser os grelos de 40 días, eses hai nos que arrancar, porque non vale de nada cortar para que volvan a jomar ali no tallo. Despois, si son rabixas normales, como son estas, tendes dúas opcións. Si están moi apretadas, podedelas rarear, o sea, arrancalas que raíz. E se non están moi xuntas, o que facedes é cortalas co cuchillo e deixarlle ali parte do tallo e máis a raíz totalmente enterrada, porque volve a facer como rebrotes e volvedes a ter como outra colleita. Pero iso si son grelos de Santiago ou de Lugo que sean de larga duración, porque si son de corta, non vale de nada, que non lles dá tempo. Grelan e acabase o ciclo moi rápido. Mirade que cousa máis maravillosa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 pés. E mirade que mando máis bonito. O sea, isto no mercado, menos de 3 euros, non, mami? Non, sí. Este puñadiño así, Aí se fan unha boa mollada, E son 9 rabixas, non é nadiña. O sea, anímovos a plantalas que resenden de maravilla. Ou se xa solo, cun cacho de tallada e cun ovo cocido, eu xa vou a comer. Sí, ora vou a apañar tamén para Lolo un mandiño.